Levamos, en todo caso, máis de 15 anos dun goberno do Partido Popular que, lonxe de estar orgullosos da súa lingua, vemos como están torpedeando o futuro do noso idioma e que ten consecuencias. Entre elas, vemos como por primeira vez o galego deixou de ser a lingua maioritaria entre a poboación galega, tamén como o 24% dos menores de 14 anos din que non saben expresarse correctamente na nosa lingua propia e temos por primeira vez en democracia vixente un decreto que proíbe que o galego se poda utilizar para ensinar matemáticas, física, química e tecnoloxía. Quero lembrar que a día de hoxe temos un decreto que o que está provocando é que un de cada 3 alumnos e alumnas que acaba a etapa obrigatoria di que non domina o idioma galego. Por eso nós queremos darlle todo o apoio a esa movilización que convoca Queremos Galego. Ten que ser unha grande movilización en defensa do idioma, unha movilización de amor polo noso país, de reclamar 1000 primaveras máis para a nosa lingua e saír non só a reivindicar con orgullo o feito de termos un idioma propio, sino tamén reclamar ese día un cambio de rumbo nas políticas do Partido Popular.